boas, que tal están? Xornada de luns na que nos vamos a topar nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións. Vai haber circulación do norte e iso vai a traer aire frío que pode provocar algunha inestabilidade, especialmente na metade norte da nosa comunidade. Imos a verlo en detalle. Na nosa provincia agárdase que amañezamos con ceos parcialmente cobertos, néboas no interior, pero que non van a ter consecuencias. En principio, esa inestabilidade vai a quedar na metade norte, provincias de Lugo e de Coruña, pero non podemos descartar que poida chegar máis ao sur e tamén afectar a nosa provincia e deixar algunha lixeiriña precipitación, especialmente nas comarcas do norte. En principio, non se prevén choivas, pero non podemos descartala, vamos a ver como avanza esa inestabilidade. Os ceos que sí que se van a ir despexando a medida que avance o día, xa pola tarde que se abrirán grandes claros e disfrutaremos dunha tarde bastante agradable. Vemos o mapa da tarde como os modelos indican que vamos a ter unha tarde con grandes claros moi soleadas. Sen embargo, as temperaturas que non presentan grandes cambios. As máximas van a andar na contorna dos 20 graus. Nalgúnas comarcas, por exemplo, Ourense, pódense superar, aínda que moi lixeiramente, fíxense, 22, pero vamos a andar sobre esa media dos 20 graus. Por exemplo, Castro Caldelas, un poquinho menos, 17, e noites que continúan frescas en moitas das comarcas, por debaixo incluso dos 10 graus. Vemos agora o mapa da comunidade galega. Como lle dicíamos durante a mañá, esa nubosidade que se agarda na metade norte. No sur, en principio, ceos un pouquiño máis despexados, máis clarexados nesa mañá. Na metade norte, esa inestabilidade que vai a ter precipitación, en principio, insistimos, precipitación que se vai a quedar provincias de Coruña, norte da provincia de Lugo, pero hai que ir vendo como avanza. Os modelos indican que as zonas do sur se van a librar desas precipitacións, pero non podemos descartar que poidan mollar algúns puntos tamén do sur. Pero, en principio, nesa metade norte, as precipitacións. Durante a tarde, que xa se vai aclarando a situación, e xa se espera que se abran grandes claros en toda a comunidade, se acaso aínda algunha nubosidade e algunha lixeiriña precipitación no extremo norte. As temperaturas en grandes cambios nas grandes cidades galegas, moi cerquiña dos 20 graus en prácticamente toda a nosa comunidade e as mínimas tamén moi similares en toda a comunidade. Por exemplo, fíxense, eses 11 de Lugo, 12 da Coruña ou 12 tamén en Pontevedra. Os ventos, como lles dicíamos, que soplarán do norte, frouxos pola mañá, moderados durante a tarde. E imos a ver agora a información para a Península Ibérica. Vamos a ver o mapa. O tercio norte, o tercio leste da Península Ibérica que presentan inestabilidade. Como poden ver, pode haber precipitación tanto, fíxense, nese tercio norte, como aínda continuar a inestabilidade destes últimos días no tercio leste e nas Baleares, onde pode haber precipitacións. Xa no centro e no sur da península, os ceos que van a estar moi despexados. En Canarias tamén podería haber algún intervalo nuboso que deixasen algunha pingueira, aínda que nese caso de pouquiña importancia. Pois ben, ata aquí a información meteorolóxica para luns. Moitas gracias pola súa atención.